Pois creo que xa estamos ao vivo, así que saudamos a todas as persoas que poidan estar connosco durante esta conversa. Este é o segundo ciclo da serie de conversas alrededor da lingua, a lingua en décadas, que está a organizar a GAL un pouco para analizar, non? E para pôr en contexto os 40 anos que xa levamos pois, de oficialidade do galego desde a morte do dictador e a posterior aprobación do Estatuto de Autonomía. Na primeira conversa falamos con Martiño Montero Santalla e entramos aí a debruxar un pouco na década de 70 e hoxe temos connosco a Xosé Luís Rodríguez. Boa tarde, Xosé Luís. ¿Qué tal? Boa tarde, boa tarde. Xosé Luís estudou na década de 70 na Universidade de Santiago. Tivo como profesorado pois, a Constantino García, a Carballo Calero, entre outros, non? Tamén outra xeración máis nova, como Antón Santamarina ou María do Carmo Enríquez Salido. No 70 acaba a carreira, no 76 a presenta a tese de doutoramento, cum laude, e no 79 consegues por concurso oposición a vaga de profesor de portugués na universidade, non? No 79 consegues esa vaga e tamén es convidado digamos, empeza a década de 80 con forza a participar como secretario na Comisión Lingüística para definir as normas ortográficas e morfolóxicas do idioma galego, non? A demanda de Carballo Calero. Entendo que a él tamén nese momento encarrégalle este labor o na altura conselleiro de Educación Alexandrino Fernández Barreiro e Carballo pois pédete a ti, non? Quere contar contigo para participar tamén desa comisión. Este, digamos que sería así o comezo da década. Como foi este proceso? A verdade é que foi unha década moi excitada, chea de dados, chea de, por outra parte, chea de entusiasmo e de, digamos, ambientes variáveis, en moitos casos, de día para día, non? Parecía que non había prácticamente día que non tivese un acontecimento diferente. Agora parécenos todo plano. Naquela época, non. Naquela época, dificilmente nos levantábamos un día novo, se que houvese unha dicen xornal ou por aí que trouxese algunha cousa interesante, unha polémica, algunha historia. Efectivamente, eses dados que leches son correctos. Eu, unha vez que fixe aquela tese de doutoramento sobre un autor, un trovador da época galego-portuguesa e especialmente desde que consiguen oposición en Madrid de lingua e literatura portuguesa, eu que viña da filoloxía románica, da órbita do profesor Constantino García, pois acabei me encontrado no departamento de galego. E eu coñecía o profesor De Carballo galego Calero, que ha portugués sido. chamaba llenatura, Non, chamábase de galego, só. Ou de. Chamábase de lingua e literatura galega, porque é o nome da cátedra. É o nome da vale. cátedra de literatura galega. Depois acabamos chamando filoloxía galega co tempo. Moitos anos depois de xubilarse Carballo. E entón, xa digo, tiven a Carballo profesor no quinto ano de carreira e depois estivo no xuri das minha tese de licenciatura e na tese de doutoramento. En fin, Carballo sempre se portou ben comigo nese aspecto. E eu estaba no seu departamento moi cómodo. Entón foi cando recebeu a chamada Alexandrino Fernández Barreiro para organizar unha comisión lingüística que atendese a organización do idioma dentro da Consellería. A final era máis dunha comisión, porque a comisión de lingüística é unha comisión de toponimia. Tamén formamos parte os mesmos membros inicialmente que da Comisión Lingüística. Hai varios membros, o presidente Carballo, eu son o secretario, efectivamente Carballo propuxo-me a min, e el mesmo o deixou dito por escrito,
propuxo ao profesor pensado Tomé da Universidade de Salamanca e a Isidoro Millán González Pardo, que era profesor de grego no Rosalía de Castro, no Instituto. Creo que no volume 2 de A Galia, onde hai un artigo de Carballo precisamente sobre a ponencia de 1979, que ten lugar ás normas da Comisión de Lingüística da Xunta publicadas no ano 80. Entón, ali ven todos os dados, os pormenores, sobre como se xerou o proceso, sobre como funcionou esa comisión, porque se crearon subcomisións, que é unha subcomisión na Facultade de Filología, porque estábamos no mesmo andar o profesor Carballo, o profesor Santa Marina e eu, e entón reunimos ali e preparamos un texto. Preparamos un texto que se someteu a comisión, non? E tamén o di Carballo aí, e é verdade, di que nunca houve votazón, porque seríamos dous contra, non teria sentido, non? Houve transazóns, cesóns mutuos, buscando un texto que fose máis ou menos, que recollese máis ou menos os acordos posíveis, etc. Póngale ali un exemplo, porque do Ricardo de memoria absolutamente impresionante, e eu efectivamente o recordei unha vez que o lín ali, que xa me tiña esquecido, que só discrepamos nun ponto, na terceira persoa do singular dos verbos acabados en ar, tipo comerono, eu máis defendíamos que fose comeron trazo no, e Santa Marina comeron trazo o, ou comero trazo no. É un problema así co cal non se falou xunto, deixou pasar así por tal, porque aí non había acordo. Pero no resto dos casos foi un texto consensuado. E depois ali na asemblea, cando se reunió toda a comisión para analizar iso, pois aí xogo as súas máis e menos posicionamentos, porque había membros claramente na comisión que non querían que nada mudase, que non se tocase para nada a ortografía vixente, a ortografía habitual, a ortografía do castellano. Porque, como decía Filgueira Valverde, unos rapaces van a ter que aprender dúas ortografías, pero o que é iso? É moito máis cómodo que temos que xa vale pouco de llegar. Xa te llegan mes meta. E entón aí houve algunhas discusións con respeito ao texto final e acabou acabou propondo o profesor Isidoro Millán González Pardo para que me ajudase a mí a redixir as matizazóns que a Asamblea tiña creado naqueles pontos en que había máis ou menos alguna diversencia, non? E depois, cando o texto saiu publicado, pois efectivamente se produciu unha certa desbandada. O meu profesor Martínez López, creo que era vicepresidente da comisión, dixome que estaba todo perfeitamente corregido, teño o texto del por escrito, a comunicación del por escrito, que estaba todo perfeitamente recollido. O profesor Isidoro Millán quería de alguna maneira refacer unha serie de artigos e de acordos, digamos, meter un pouco a súa filosofía, e eu negueime a tocar aqueles aspectos que xa foron tratados, non? E entón, aí comezouse a falar, tiñan sido as normas de alguma maneira adulteradas, os acordos e todo demais, até o ponto que eu me sentín bastante violento e que lle propuxo ao profesor Carballo Calero que algún dos notáveis, digamos, da corda que xa naquele momento se podía chamar isolacionista, Ferro Rival, por exemplo, pois que era casi para denunciálo, porque nos tiña casi acusado de manipular as normas. E don Ricardo puxose, non, convén meter máis leña no lume, xa eu publicaré un artigo sobre iso, explicar como foi e todo demais. Entón, ese é un problema, é un momento para min un pouco delicado por molesto, non? E aparte de que me deixa unha sensación dun certo fracaso, porque tiña posto moitas esperanzas naquele acordo, e non foi para a frente, teríamos seguramente aforrado moitas confrontacións futuras se aquilo fose a bon porto, e non foi a bon porto. E agora a pregunta que vas a seguir será por qué, claro. Claro, é que ademais iso, colocando algúns argumentos como que o que suxerías de Filgueira Valverde que non era filolóxico, non? Sino que era básicamente político, non? Era político, sí.
Yo dos demás también era todo tipo político, no era ningún argumento filológico, no sé ningún argumento filológico. Más bien, los aspectos filológicos hay una especie de consenso, más o menos, un asunto eso, la pertenencia del galego a variantes del galego portugués, que se llevó un poco a poco y recuperando su ortografía, todo eso. Sí, había más o menos un consenso, no explícito, digamos, que estaba claramente no contexto. No? Uh-huh. Eu creo que a razón principal foi de oportunidade, de oportunismo. Algunos, como o profesor Felgueira, non quería que nada se modificase, e menos yo naquele momento. E por outra parte, había unha cousa fundamental, que eu creo que foi tamén decisiva, e é que Carballo xubilábase xustamente nese momento. 1980 deixou a cátedra. E o seu sucesor representaba a liña absolutamente contraria, como el propio se encargaba de dicer públicamente, e cando el chegase ali iba a acabar con todos os carballistas, aí dos por haber aquí en todo controlar de novo desde raíces e con todo iso. Entón, digamos, pois no, o rumbo das cousas parecía ir por outros camiños e estes favoreceron, digamos, a chegada dos novos orientadores e dos novos detentores da cátedra e das novas liñas de, digamos, de poder político, ¿no? Que non querían, evidentemente, aventuras, e menos aventuras en razón a cara a Portugal e o portugués, visto como un país estranxeiro, iso tamén aparece moitas veces, que iso sería, de alguna maneira, impensável para os notáveis, digamos, de Xunta de Galiza. Non esquezamos que está tamén neste momento Fraguera a ponto de chegar tamén a Xunta de Galiza e o Partido Popular. Non? De feito, reunidos con Ramón Lorenzo e con Constantino García para deseñar un pouco as liñas xerais da política lingüística galega naquela altura. Estou hablando de máis. Non, son moitos dados, pero eu creo que é un momento estratégico, non? Eu penso que de aí, pois daquela situación, non? Pois veñen despois moitas consecuencias que chegan até o día de hoxe. De feito, sí, esas normas, esa sí, proposta lingüística que chegou aí, non? E tamén con ese respaldo institucional na altura, acabou sendo impugnada. Sí, de feito, sí, pois por Antón Santamarina, que na altura era secretario do ILGA tamén, non? E facía parte desa comisión. Cales eran os blocos? Non estou a escoitar. Nada, non te escoito. Agora sí, estaba a escoitar. Sí, nada, referíame que finalmente esa proposta foi impugnada, sí. Esas normas foron impugnadas. No tanto como impugnadas, digamos que non foron consideradas por coa disculpa de que claro, sí, non permitía demasiada flexibilidade, permitía unha cousa a súa contraria. E entón que o ensino precisaba unhas orientacións máis claras e nítidas, e en consecuencia ese camiño nítido non o permitía o texto acordado, non? Era un texto que daba moitas alternativas, non? Que permitía... Sí, daba algunhas alternativas. Non, sí, pero iso, Belblé, por exemplo, haría, ademais, os problemas dos sufixos continuan sendo así prácticamente até hoxe. Até hoxe ainda se permiten os dous. En algúns casos recomendase un, en outros casos recomendase menos, non se recomenda. Mas esa alternativa continua até hoxe. A única alternativa realmente que provocou a disidencia era a acentuación. Acentuou unha española ou acentuou unha portuguesa. Ese foi o grande problema. Nen sequer o trazo entre verbo e pronome causaba tanta problemática ou tanta oposición. Acentuación, sí. Iso de acentuar leria e non acentuar lería, iso rompía os esquemas a xente. Dicía que era un esforzo inútil e que era un cúmulo de problemas no ensino, etc. Entón, basicamente, foi a súa comisión de textos da Xunta, textos para o ensino, aqueles que non as consideraron adecuadas. Claro, nesa súa comisión de textos estaba xente moi próxima aos postulados do ILGA. Profesores, escritores, editores de editoriais,
Había intereses creados tamén polo medio, sen dúbida tamén, non? Entón, efectivamente... Como avalias tú? Como avalias o traballo do ILGA? Pois o traballo de ILGA naquele momento era máis ben pobre. Naquele momento era máis ben pobre. Hoxe é un ILGA moi diferente. Hai que recoñecer que é moi diferente. É menos dogmático, atende moito máis á lingua histórica, comeza a abrirse finalmente a colaborar con universidades portuguesas e brasileiras e fazer traballos en conxunto e a meias. Entón, naquela época, non, naquela época o ILGA pouco máis parecía que preocupado por estudar as falas, o Atlas, e obsesionado pola ortografía, fundamentalmente pola segunda forma do artigo. Todo era aquilo, da segunda forma do artigo e pouco máis, prácticamente. Entón, eu creo que non é comparável, honestamente falando, o traballo do ILGA de hoxe co traballo naquela época. Non? Hai un elemento común que é importante, que eu tamén queria indicar. Éramos todos bastante ignorantes con respecto á nosa lingua. Éramos todos xente nova, coñecíamos mal o galego histórico, coñecíamos mal os nosos clásicos, estábamos todos, de alguna maneira, outra formados en hispanística. Pues, nós, en galeguística, éramos todos autodidactas. Pouco a pouco se foron superando certas dificultades e avanzando cara a unha nova... posicionamentos moito máis racionais e moito máis xeados na realidade para facer, para aventurar opinións lingüísticas de peso, non? Iso tardou tempo. De feito, supoño que xusto naquel momento, no momento no que Carballo marcha da universidade, no que hai estes conflitos coa norma e no que tú pues, estás ali na USF, o clima é hostil, entendo, hai dificultades, hai tensións. Como era a Universidade de Compostela? Pois é unha cousa así, unha especie, digamos, curiosa, non? Porque... Carballo continuaba ali, tiña un gabinete ali, que o decano lle permitiu no mesmo andar. E ia traballar todos os días. Entón, había moita xente que polo corto andar da Facultade de Filoloxía, onde está o xornalismo, e ia falar con ele, entrevistarse con ele. Eu prácticamente vi-o todos os días tamén. O resto dos colegas, pois salvo algún caso, un par de casos extremados, que ao mellor máis dirixen a palabra, o resto da xente falaba con normalidade. Simplesmente non se falaba dos temas da lingua. Temas da lingua, problemática da lingua, ficaba excluída das conversas. Non? De cando en cando, alguna brincadeira, por exemplo, Antón Santa María decía con moita frecuencia abrigado, en lugar de obrigado, en lugar de grazas, así para... con certo sentido de humor, moi seu, e de cando en cando o profesor Constantino García tentaba algún tipo de conversa nese sentido, mas unha vez que lle respondías, fuxía, evitaba a conversa. Tanto comigo como con Carballo, eu recordo velos os dous falar o tema e Constantino rapidamente evitaba a discusión. Ou se sentía que tiña argumentos de menos peso, ou seguramente no fundo pensaba que tiñamos razón. Mas que era un pragmático e un político, non lle importaba demasiado as razóns filolóxicas, creo eu, para ver o tipo de cousas. Non, entón, de feito, digo porque tamén, por exemplo, o teu acceso á cátedra demorou extraordinariamente, non? Sí, demorou bastante aí, sí. Demorou porque a política do departamento empeñouse en criar antes o tipo de bases, atendendo as necesidades do departamento, penso que antes crear titularidades, crear outro tipo de vagas para concorrer, e non debemos esquecer ademais que unha vez que entrou na universidade de distribución por áreas de coñecimento, pedir á reitoría que se determinadas vagas tivera o perfil dependía do propio departamento.
E o próprio departamento onde eu estava inserido era o departamento dirigido pelo professor Ramón Lorenzo, que evidentemente não tinha nenhum tipo de interesse em tirar a concurso uma vaga de português, não? E quando se viu obrigado a fazê-lo, porque houve uma votação no departamento e saiu que sim, muito justinho, saiu que sim, pois a professora convidada a aparecer foi a professora Vázquez Costa, que estava em Salamanca, para impedir estas coisas. Enfim, não vale a pena tocar muito esses temas que são de tipo pessoal e não deixa de ser uma espécie de competencia ou concorrencia de entre opositores. Sí, pero bueno, un pouco derivado tamén desa posición, ¿no? Derivado desa posición, penso. De feito, non sei se tamén a raíz deste momento do fracaso desa proposta de normas de 80 foi cando o Carballo parece que máis se radicaliza, ¿no? Foi a partir de aí con as súas posturas a respeito do reintegracionismo foron máis explícitas, ¿no? A nivel de mudanza ortográfica. Eu creo que as posturas estaban claras xa antes, porque Carballo, se non me engano, xa posulou os mínimos na sétima edición da súa gramática, Le Mal Gallego Común, que é de 1979, postulou unha especie, podíamos chamar de medios, na segunda edición, por exemplo, que lle publica Follas Novas do ano 82, da Xenta da Barrera, que vai con xesa e con xotas, por exemplo, son os mínimos máis xesa e xotas, digamos así, ¿no? En lugar do universal xis para todos os exemplos. E publica xa en Lisboa, na colección Clásicos, da colección Noroeste, dirigida por él e por Manuel Rodríguez Lapa, o libro Problemas da Lingua Galega, e ese xa vai absolutamente, digamos, en máximos. Xa no propio intento, mandou no antes, a hora de tal. O que pasa é que, unha vez que fracasa a proposta da Xunta, efectivamente, xa non ten, por así dizer, estes limites morais, non? A vez que a súa proposta para avanzarmos todos xuntos non foi considerada, entón ele séntese máis libre. Entón eu penso que queima etapas, que acelera o proceso, non? Entre a súa idade, se aproveita e ver que o horizonte vital que se limita inevitablemente, pois eu desexo de ver levar a efecto os seus máis profundos anseios e ideais, pois acelera seguramente o proceso. Uh-huh. E aínda sempre foi fiel a tentar, según o contexto, dar unha norma que sexa asimilable pola audiencia, polo público, polos leitores. Ele prácticamente ao longo da década 80, que é a década central que ocupa Carballo, por a súa presenza ou pola súa ausencia, mas en torno a ele se nuclea os problemas da lingua, pois nesa época prácticamente escreve todas as imos. Os máximos reintegracionistas, prácticamente. E nesa altura tú mantés aí na universidade como os estudos lusófonos, como tamén é esa chave, non? Que supuxeron o traballo do grupo de do Graal que tiñas ali, non? Grupo de análise de aspectos lingüísticos e literarios. Creo que iso é un pouco, penso iso un pouco posterior. Vamos a ver, cando eu me encarrei de dar aulas de literatura portuguesa primeiramente e co tempo depois lingua tamén, xa moitísimos anos, o portugués, digámoslo así entre nós, de confianza e claramente, era como se dicía naquela época unha María. Chamabas unha María que as materias tan fáceis, que estaban para preencher o expediente, mas que non estaban demasiado a serio. Todos nós, polo facto de faláramos un galego, máis ou menos tal, xa sabemos bastante portugués, como para que o leitor de portugués de turno pensase que sabíamos máis que cualquier outro enxeiros e suficientes para aprobar, non? Entón, digamos que desde entón o estudo de portugués tenido unha seriedade que antes de alguma maneira non tiña, entón ten razóns porque eu e o resto dos colegas que foron contando pouco a pouco sabíamos qual é o conhecimento medio do galego, sabíamos se repetía aprendido algo de portugués típico ou non, no? Pero de alguma maneira, no? E así se entendeu todo un pouco máis. E nesa subsección de filosofía galego-portuguesa que hai ao principio, o portugués ten bastante peso. Hai unha dúas materias de lingua, unha materia de literatura.
entón ten bastante peso nunha subsección que era só dos cursos. Depois, como o da lingua galega e a cátedra de galego pasa para o profesor Ramón Lorenzo, queren criar unha especialidade de filoloxía galega totalmente independente do portugués, de alguna maneira, para non ser acusados de antilusistas, penso obrigados a apoiar tamén unha filoloxía portuguesa independente da galega. De maneira que nos encontrámonos con a licenciatura sen buscala prácticamente, que nos foi casi, non digo posta, mas quase. Non? Sempre foi partidario dunha filoloxía galego-portuguesa, unha cousa intermedia, mas os acontecimentos vienen de outra forma. E evidentemente era mellor ter unha licenciatura propia que ter nada. E aí, con profesores de aquí e todo iso, permitiu-nos pois dos alumnos unha visión do que pasaba o sul do mío, que pasaba no Brasil, o que pasaba en África. En fin, como decía un colega amigo meu de alemán, decía, así os alumnos, uns estudarán galego por filoloxía galega e outros estudarán galego por filoloxía portuguesa. Poderán escoller dunha parte ou de outra para indicar até que ponto estaban inmanadas as especialidades, comprendes? Tiña mesmo algúns materias comuns, etcétera. Ia preguntar, a respecto do mundo lusófono, tamén o peso do bulto que representou, que xa tivo importancia tamén na década anterior, Rodríguez Lapa, ¿no? Que ademais, pois, sí, porque tamén tiveches unha relación, sí, importante e que tamén tiña relación ao mesmo tempo con Carballo. Cal foi, sí, o seu protagonismo nesta década de 80? Sí, como sabes perfectamente, o protagonismo de Lapa con relación a Galiza é prácticamente dos anos 30. Claro. A primeira vez que veo que a Galiza sentiu comprometido, sentiu-se de alguma maneira irmão espiritual de Castelao, a morte, non? E nesa época, nos anos 70, pois, con máis razón aínda, quando publica toda a súa magna obra das Cantigas de Escarnio e Maldicer en Galaxia, na editorial Galaxia, e ten un forte relacionamento coa xente de Galaxia. Até que publica aquel artigo sobre o galego na revista, primeiramente Coloquio Letras e depois en Grial. E pone de alguna maneira contrario ás teses dos galeguistas históricos, dos galeguistas oficiosos de Galaxia, non? Porque ele aí propón, de alguna maneira, que o galego debe aproveitar a experiencia portuguesa até o punto de adoptar a mesma ortografía con vista a crear unha lingua literaria, un padrón fundamentalmente común. E iso provocou grande polémica na Galiza, non? E, por outra parte, provocou a aproximación entre Rodríguez Lapa e Carballo Calero, que, con outros, desde outros puntos de vista, coincide con Lapa nese objetivo final. Eles colaboraron intensamente. Naquela época non había computadores nin cousas de estilo, que non había correo electrónico nin demais, mandanse cartas. As cartas demoraban un tempo. Esa correspondencia ainda existe. Hoxe, unha parte, con anedotas realmente curiosas e simpáticas, non? Eu recordo que nunha ocasión Lapa manda unha carta a Carballo Calero que comeza "Meu esgrevio amigo". "Meu esgrevio amigo". E Carballo, que acababa de publicar unha nota na revista Verba, se non me engano, indicando que esgrevio estaba totalmente mal formado, que non tinha significado en galego, que era unha especie de invento dos escritores, no aspecto semántico de ilustre, pregunta todo asustado a Rodríguez Lapa se por Portugal entonces diga esgrevio con ese sentido. E Lapa di, no, eu utilizei porque utilizan voces, non por mí, non? Por galego. Entón, esa anedota que pode parecer simpática demostrate que Ponto Lapa estaba aberto a todos os contributos do léxico galego que lle parecía natural e todo iso. Non só que eran xustos que se pregasen entre nós, mas que había que difundilos polos restantes países de lingua común. Non? Entón, non que ele quixese dar un módulo portugués absolutamente exacto e non nos pudéssemos afastar. Non, en absoluto. Era nese aspecto bastante máis respeitoso coas realidades galega, brasileira e máis, non?
simplemente que había que matar un prisma posible de unificar máximo posible, más donde no se pudiese, había que respetar las peculiaridades un poco de cada uno. Entonces, las anécdotas simpáticas en ese sentido, sería demasiado longo contar aquí, pero sí, son muchos, muchos de ese estilo, sí, que demuestran un espíritu harto. É unha figura que cumpre ainda recuperar. Se callar até habría que solicitar as letras galegas, non? Para Rodríguez Lazo. Estou totalmente de acordo contigo. E eu tamén Guerra da Cal. Guerra da Cal e Rodríguez Lazo debían ser inmediatamente propostos letras galegas. Porque se ten as letras galegas Afonso X Sabio, que era de Castela, moito máis Rodríguez Lazo que a da Galiza daquele niño, da Galiza a Tiana Díaz, que era Galicia histórica. Então, no, claro, sobre todo por como nos tratou, non? E por como escreveu. Sí, eu sí. Apoio totalmente. Quem fixo máis pola cultura galega que Rodríguez Lapa ou que Guerra da Cal ao longo deses anos todos pasados no exterior? Ninguém máis. Creo que merecerían, xa digo, sen ningún tipo de dúbida. Eu apoio. Torcemos por eu eso. Eu apoio a proposta. Pois, mira, aproveitando que comentabas de Galaxia, non? Da relación que tiña previamente e de como mudou nesa altura o historiador Tiago Andelo, que ten feito a súa breve historia do reintegracionismo, sí que colocaba ou suxería que a norma resultante, non? E o proceso resultante era fruto, fillo, da transición política, non? Que tamén estaba a acontecer. Que papel tivo aí Galaxia, non? Ou que papel tiveron aí pois determinados personaxes con un momento de poder importante como podía ser García Sabel, ¿no? Que era ao mesmo tempo... Sí. Vamos a ver, a proposta de Lapa, que é rexeitada por das páxinas de Grial por Piñeiro, é un rexeitamento, digamos, creo eu, contextual, feito coa máxima cortesía por parte de Piñeiro, a meu ver, reconhecendo que hai unha identidade común galego, luso, brasileira, que importa sobre todo a Galiza, máis que ninguén manter e demais. Mas, de alguma forma, os tempos, se introduía explicitamente, non permitía. Carballo foi unha figura, cando chegou a la cidade, polo seu pasado e todo demais, unha figura da cual desconfiaban os poderes políticos, os poderes factos do franquismo e do pós-franquismo. Depois chega ao poder aquí entre nós a Alianza Popular, que inicialmente seguramente nem sequer apoiaba a autonomía, que se encontrou tamén con ela, e que prefere seguramente outros apoios, do tipo de personalidades, antes que de Carballo e as propostas, digamos, para ele, lusitanizantes ou estrangeirizantes de Carballo, non? Recordo unha conversa de Don Ricardo en que me dicía que a xente de Galaxia, ese mundo oficioso, non podía perder a universidade. Eles non querían perder a universidade por nada. E que estaban dispostos a ceder no que fose. E, efectivamente, cando eles ven que a universidade pasa outras mans, que a universidade refere unha cátedra de galego e, consecuentemente, o Instituto da Lingua Galega que apoiaba, a cual pertencía o novo catedrático e que se encarregaba da investigación dialectal e dos métodos de galego 1, galego 2, galego 3, etc., pois a xente de Galaxia virou o seu apoio para o lado destes novos detentores do poder académico, porque non querían perder, por questões de prestígio, querían ter o contacto con este novo mundo académico. Nese sentido, podes entender que sí, que é de transición, que a transición política, de alguna maneira, pois o mellor non permitía ou non facilitaba avanzar realmente no aspecto de unificación ortográfica portuguesa. Ainda hoxe eu me pregunto, aceitaría o poder político? Ainda hoxe me pregunto eu, se fose proposto polos elementos académicos, o poder político, por exemplo, do Partido Popular, aceitaría a unificación ortográfica galego-portuguesa? Oxe, na altura, evidentemente non. Oxe, eu pregunto se oxe estaría disposto a aceitar o presidente do Partido Popular, por exemplo,
co presidente da Xunta un acordo de tráfico con Portugal. Gostaríamos de sabelo. Ainda hoxe, para quanto máis na década 80 tan conturbada e tan polémica. Así que eu creo que sí que ten algo de razón, que iso condiciona, o aspecto político condicionou moito a non aceitazón, polo menos un plano inmediato, de propostas como as de Carballo, vistas seguramente como demasiado apresadas, demasiado radicais para o voto. Sí, sobre todo esa falta de autonomía, non? Eu citaba a García Sabel porque ser presidente da Real Academia e ser delegado do goberno ao mesmo tempo, non? Era xa, bueno, pois pues, unha posición moi moi explícita, non? Como a miña memoria non é moi moi boa, xa, pois eu recoñezo que estive folleando un pouco a revista Galia, cos mil números hai no ano 85, e que ten apartado que información e documentación de todas as cousas que ian pasando, non? E efectivamente ali se recordaba o encerramento dos escritores na Academia Galega, as solicitudes de emisión de García Sabel, o seu posicionamento contra o texto en que se exixía o deber coñecer o galego e que el se postula contra, efectivamente é impresentable. Ponto de vista actual, é impresentable como se pode ao mesmo tempo conciliar o cargo de delegado do goberno o cargo de presidente da Real Academia Galega. Iso é inconciliável. E durante prácticamente pois, 15 anos aproximadamente, ou así, o señor García Sabel conciliou os dos. O máis, caso máis curioso é que anos atrás, o señor García Sabel e outras persoas da súa órbita estaban de acordo, o Carballo Mutendito estaban de acordo en unificar o ortográfico galego-portugués, vindo un taxi de Portugal, tenme contado que estaban de acordo, que había que levarlo a cabo. Estaba moi entusiasmado nese momento. Mas o contexto político dos anos 80 era outro. Conto a autonomía e nas mans en quen estaba e todo máis era outro. E entón, aquilo que era outro. Si, tanto era outro, digo que no ano 81 xa se foi a GAL, non? Sí. Tú tamén foste socio fundador. Cal era a expectativa nese momento, no inicio da década? Pois eu teño moi claro, non sei se era a mesma para todos os membros fundadores, non? Teño moi claro. Do meu ponto de vista, eu deime conta xa bastante cedo que unha vez que se marchase, que desaparecese o Carballo da cátedra, as cousas ian ser moi dificultosas para os reintegracionistas. Conhecendo o feitío do novo catedrático, ia ser moi difícil establecer un diálogo coas novas autoridades académicas ligadas ao galego, ia ser moi difícil manter un diálogo para que as cousas avanzasen por unha vía, digamos, civilizada. E ia ser moi difícil. Entón, que a única maneira de os reintegracionistas permanecermos e manter e ampliar a nosa visión da lingua era unirnos, de alguna maneira, manternos en contacto, organizármonos. Porque todos sabíamos que había moitísimo reintegracionista por toda Galiza, moitísimo reintegracionista. E que nos faltaba organización. Entón, o objetivo principal foi organizarnos, de alguna maneira. E a partir de aí, estender, de alguna maneira, unha mensaxe nova para impedir que a lingua, nun momento determinante, fundamental, fose desviada dos seus eixos básicos, porque debía percorrer o futuro. Entón, basicamente foi iso. Organización e, de alguna maneira, autodefesa. Porque se tens unha asociación que, de alguma maneira, te cree, cualquier de nós se sentiría máis respaldado. Como así foi durante moitos actos de represión que houve ao longo deses tempos, pois normalmente había protestos públicos, había o apoio da GAL ou outras asociacións que dependían, había a revista que de alguna maneira ia contando estes casos todos de abuso, e penso que de alguma forma algo axudou para que o poder da Xunta fose se controlase un pouco, digamos, non fose brutal e ferozmente exercido, non? Fose en todo caso subtilmente utilizado, mas non frontalmente exercido, non? De alguma maneira, non? E es dando largas, e dando confrontación, favorecendo os propios, evitando que reinteresse chegasen a postos de poder, nos ámbitos académicos, mas, polo menos, de alguma maneira,
evitando unha confrontación máis directa. De feito, ao longo de toda a década, pouca de son houbo, non? A esas normas que finalmente venceron, digamos, mas non convenceron, porque ao longo desa década, e mesmo na de 90 tamén, non? Polo menos até 2003, había xente que escribía en máximos, había os mínimos, non sei se podemos colocar un pouco cuáis eran esas hipóteses e cuáis eran tamén eses feitos represivos, non? Esa forma de imporse a norma que finalmente é escollida para pola administración. Efectivamente, o día que a xente, máis ou menos, que escribía en formas, digamos, de galego-portugués, formas máis ou menos próximas á ortografía común, e estaba xente dos mínimos, que eran moi numerosos, que eran moitos profesores de ensino secundario, tiñan unha plataforma importante para publicar libros e para mesmo lanzar un manifesto para un acordo necesario, que nunca foron tidos en conta. E depois estaba a norma oficial que se utilizaba naqueles cenarios en que tiña algún poder político subxacente, non? Nas cousas relacionadas coa xunta, nas oposicións, nas provas de acceso a universidade, etc. Este é un pouco a situación. A administración utilizou a falta, por exemplo, de apoios absolutos, cualquier iniciativa cultural non tivese o visto bon da norma oficial, a dar ningún tipo de subsidios. E isto co tempo acabou pegando. É moita xente que acabou abandonando, usando outros momentos mellores. En contrapartida, digamos, a norma oficial tamén foi pouco a pouco cedendo en algúns aspectos extremos e acabou quase confluindo cos mínimos, tirando un par de cousas, tirando acentuación ou trazo entre verbo e pronome. No resto dos casos, a norma oficial prácticamente e os mínimos, a norma oficial de hoxe e os mínimos, pois prácticamente, os mínimos de antes prácticamente coinciden. De maneira que non é que a norma oficial triunfase sen nada en contrapartida. Algo tivo que acceder tamén nese camiñar que foi demasiado longo, non? Hoxe vemos un texto, por exemplo, escrito na norma oficial e é moito máis digerível, digamos así, para un reiteracionista que un texto dos anos 80. Mesmo non oficial. Onde parar? E eu penso que ainda que pulir moitos outros aspectos para, como decía don Xenaro Manís del Valle nun artigo publicado na revista Galia, creo que número 2, o camiño da leitura nese galego non sexa pedregoso, cheo de trancos e cheo de buracos, en hora de ser por unha calzada recta, tranquila, que nos permitise disfrutar daquilo que nos lendo, non? Sí, de feito, xusto comentas o da acentuazón que hai unha das dificultades que tiña na altura, non? Sí, continua así. No ano 86 decorre o encontro sobre o estado actual da normalización lingüística, non? Que, bueno, foron diferentes entidades que se organizaron ali e foi un pouco o nacemento da mesa pola normalización lingüística, non? Tamén outra das organizacións así estratégicas a nivel nacional con respecto á lingua. Que expectativas había nese encontro tamén, non? Que expectativas había con respecto a esta mesa? O encontro foi, se non me engano, foi promovido fundamentalmente pola SPC, co apoio da Asociación de Escritores e tamén co apoio da GAL. Creo que foi así. Recordo que foi na Facultade de Económicas nun mes de abril, se non me engano. E aí tentabas analizar o fracaso da liña oficial que se vía como inoperante con vistas a recuperar terreno para o galego, con vista a recuperar unha certa normalización no uso do galego e ao mesmo tempo procurar alternativas a esa liña oficial que nos parecería que non era
non era adecuada. E recordo aquel encontro, foi encerrado con as palabras vibrantes de don Ricardo Carballo Calero, precisamente, no momento do mesmo ano que publicaba un libro importantísimo, As Cantigas de Amigo e outros poemas. Un home que tiña forza para labor creativo e ao mesmo tempo estaba en todas as líneas de combate en prol do galego. E a todas partes. Eu recordo que me dixera nun momento, eu en todas as partes onde haxa que falar do galego, vou, non importa que me chame, con tal de que me deixen falar a liberdade. Non importa que me chame. Entón, e aquí a todos. Entón, a expectativa era mudar todo ese estado de cousas. E conseguiuse, efectivamente, pois, a creación da mesa, que ten tido un papel moi importante ao longo destes anos todos e que, felizmente, ainda continúa. Axuda bastante nese plano, de momento, de maneira ainda insuficiente, mas é positiva. A Gata me lleveu moi ben iso, porque nun momento en que determinados ámbitos culturais e políticos se dicía que importante era a normalización e non a normativización, algúns dos nosos rivais pretendían encasillar a Agata únicamente en posicionamentos de tipo normativo, posicionamentos de tipo ortográfico, e non en posicionamentos, digamos, de militancia polo idioma. E Agal demostrou nese encontro, e en moitísimos outros máis encontros realizados, e nas súas idas un pouco a todas as partes, demostrou que estaba tamén absolutamente para a normalización absoluta do idioma na sociedade galega, non? Así. Sí, recuperando a normativización, outro proceso que estivo aberto a partir de 86, non? E até 90 foi o do acordo ortográfico da lingua portuguesa. Sí. Donde tamén houve presenza galega, non sei como avalías este proceso e pois, é moi interesante iso. Primeiramente sorprendernos moitísimo o aspecto revolucionario da reforma ortográfica que se propunha no ano 86, chamado Acordo do Río de Xaneiro, porque conseguía a unificación, efectivamente, absoluta, de tipo ortográfico, mas acabando cos acentos prácticamente todos e con unha serie de cosas así que sorprendía moito o utente da lingua, o escrevente, que normalmente acostuma a ser conservador e que custa moito variar os seus hábitos, non? Entón, aí foi unha asociación, foi un grupo galego, creo que foi presidido por o profesor Ernesto Guerra da Cal, que me dá a sensación que se deu un pouco de ponte para leválo ali, e que, en fin, unha presencia que a mí, debo reconhecer, inicialmente me sorprendeu un pouco, porque eu preguntábame, e a que representa, porque non temos, infelizmente, ningún tipo de poder simbólico, ¿no? Non éramos nem académicos, nem éramos ningún outro tipo de poder político, o que fose, ¿no? Mas foi importante porque marcou un interese, por lo menos simbólico, da Galiza por todos os procesos que dixesen respecto a lingua en conxunto, en todo o seu territorio, e aí xa quedou de alguna maneira unha referencia para que en futuros encontros, como así aconteceu, nos chamen e conten connosco, non? A obediencia aos acordos do Río trouxe unha nova dinámica no reintegracionismo, a daqueles que aplicaron o acordo. E, de certa maneira, a actual Academia Galega da Lingua Portuguesa arranca daí e deses posicionamentos, non? A partir de aí. Nestas estamos. Entón, a miña valencia positiva desa presenza galega é positiva. Fixeron o que puderon, foron un pouco como observadores, meteron unhas palabras galegas, mas, polo menos, para o resto da comunidade, dixeron que existíamos e que estábamos aí. E que opinaba a Guerra da Calda do acordo? Tes referencia? Pois, eu creo que Guerra da Calda o que quería que houvese un acordo. Do acordo refereste en Portugal e no Silo tamén con respecto a Liza. Con a pregunta, que opinaba Guerra da Cal con respecto ao acordo luso-brasileiro?
E coa introdución entendo tamén do galego niso, non? De podermos asumir na Galiza se callar. El foi sempre absolutamente partidario diso, desde a época que publicou en Galaxia o Río do Soño e Tempo, por exemplo, esos dous poemarios, con a Galle Negá, din un prólogo inecíber con noso meridiano cultural de pasar polo Río de Xaneiro, non por Madrid. Ten unhas ideas clarísimas antes do que ninguén. E é sempre estivo totalmente favorable nesa liña e nesa perspectiva. E creo que máis do aspecto técnico, e a mí acontece un pouco mesmo, nesse sentido, comprendo perfectamente, o que ele importaba realmente é que houvesse un acordo de modificación. Que tecnicamente, se xa de unha maneira ou de outra, para min é secundario. Eu digo tamén por esta Galiza. Se Portugal traes outro tipo de ortografía, eu sigo igualmente partidario dun acordo con Portugal e dunha unificación con Portugal. Sendo un pouco secundario, a escolla. O importante é manter a coherencia da lingua en todo o espazo onde ela nos permite ainda comunicarnos. Entón, que se escreva con LH e un H, se Portugal tivese un L e un ponto por encima do L en lugar do LH, a min valíame igual. Tal que todos tivésemos esa mesma coherencia. Entón, eu creo que son máis defendíveis, efectivamente, unhas opcións do que outras, se temos en conta a historia da lingua e todo máis, mas eu penso que é un pouco secundario e, portanto, é manter ese acordo en todos os galego-luso-afro-falantes da lingua hoxe. Galego-luso-afro-brasileiro falantes da lingua hoxe. Moi longo esta palabra. De feito, cando no Pedro Ríos se eliminaba o trazo nos compostos, das peculiaridades que tiña, unha das palabras que se puña era galego-luso-afro-brasileiro, unha palabra longuísima, sobraba co alemán. E a xente ría, xa onde vamos con isto, escrevendo así. Entón, traendo un pouco para a actualidade respecto deste acordo, bueno, unha das propostas que está desenvolvendo agora a GAL é a do binormativismo. Como avalias tú esta hipótese, non? Ou esta nova liña de traballo? Vamos, eu penso que o que ten que acabar é a represión con respecto á norma reiterada ou as diversas normas que surxen con respecto ao ego. Non? Estou totalmente de acordo con o Ricardo Carballo Calero, non podemos substituir unha ditadura lingüística por outra. Entón, eu penso que a verdade, estou un pouco cansado, xa non me acordo que estaba a falar. Cinco minutinhos quedan, non sei, no, preguntaba polo binormativismo como unha proposta contemporánea. Sí, xa me acordo, sí. Efectivamente, eu penso que a verdade é boa para a creación e para todo o demais, que non deben ser excluídos os internacionistas de ningún tipo de apoios da Xunta para as súas obras ou para as súas iniciativas culturales ou que sexa, non? Eso parece-me claro. Entón, iso é fundamental. A partir de aí, eu prefiro o binormativismo á falta de liberdade. A falta de liberdade, a que me excluo constantemente todo o que me persigue. Mas recoñezo que non me aquece demasiado o corazón. Prefería un acordo de unificación, ainda que fose a pasos medidos coa norma da academia, que sei, pois que les desen o paso cara a LH e NH, por caso algo así pro estilo, claro, prefería pasos medidos meticulosamente coa norma oficial e irmos queimando etapas antes de que crear unha nova norma na Galiza. Somos poucos e, en certo modo, esa nova norma xa existe, é a luso brasileira, o que practican os irmãos de lingua ou sul dominio. Non sei se respondín ao que querías preguntar ou ies máis longe. Non, penso que foi clarificador. Por certo, que non estou a actualizarte, xa nos quedan cinco minutinhos, mas houve xente que comentou aquí un perfil que se chama Terra nos Ollos, que preguntou o de Guerra da Cal, que xa che coloquei, e tamén dice que está de acordo contigo. Falou tamén Quiroga Carlos, que entendo Carlos Quiroga, que di: "Oye, eu estaba a pensar que estaba a ver en diferido". Saúde aquí. Sí, bon amigo. Bon do Carlos Quiroga. Bon amigo e colega. Sí. Mándolle un abrazo. Está nos escuitar. Pois eu penso que agora, para fechar, sería bon facermos como
Bom, unha valoración de até que punto que aprendemos, non, desa década de 80 ou que esa das década noites dos 80? Sí. Eu creo que se pode chamar a década prodixiosa en moitos aspectos. Para nós reintegracionistas, unha década absolutamente fundamental. Porque é a primeira vez, que se levaba á práctica o reintegracionismo na Galiza dunha forma ordenada, coherente, seria, digamos así. Se olhamos para o pasado, encontramos evidentemente sentimentos que seríamos reintegracionistas desde xa no século XIX, como sabemos. Mas non serán só xes e xotas. Tirando o caso de Viqueira, que ainda utilizaba la gaia na gaia xe xotas, tal, os demais é pouca cousa. O propio Guerra da Cal, nas súas obras, nos seus poemarios de Galaxia, pouco máis utiliza que la gaia na gaia. Mas, digamos, levado á práctica dunha forma coherente, cun vocabulario serio, con trazo, acentuazón, entonces, é a primeira vez que iso acontece. Nos íamos criando os primeiros textos inaugurais, textos para comecer a ler que non había. A revista me foi creado para divulgar de alguma maneira esses textos. Comezan a aparecer obras literarias de valor, non só as de Carballo Calero, de Xenas Marías del Valle e outros autores. De alguma maneira inauguramos un mundo novo. Estamos cheos de entusiasmo. E nese entusiasmo fixemos cousas absolutamente dispenso ao longo dos anos 80. Para min, esta época, desde entón, prácticamente é un mundo en modo apagado con respecto a capacidade de movimentación e de estar en todas as partes que tínhamos naquela época. Unha cousa que me dá un pouco de pena é que deixamos atrás moitos colegas. Moitos colegas que non nos seguiron, ou que viron o ideal demasiado longe, ou que se asustaron, mas eu penso que no fundo continúan pensando o mesmo. Adaptaronse ás circunstancias, sexen as que formas, seguramente no fundo continúan pensando o mesmo. Eu non sei que continúan pensando o mesmo, a pesar dos pesares. Entón, que podemos tirar para os tempos de hoxe? Pois eu creo que un tema fundamental que se apunte aí antes, temos que manternos organizados. Debíamos ter, digamos, elementos organizativos que unisen todas as liñas das principais entidades internacionistas que nos mantivesen en contacto. E algún cousa máis ainda, por exemplo, penso que é un erro, se me permite dizer neste momento, de alguna maneira, o silenciamento da Comisión Lingüística da GAL. Iso de pronunciarnos constantemente sobre as dúbidas da xente, farías chegar as nosas opinións, non sei, aínda que fose un organismo a mes con outros, cos da Edemia, cos da como se chama, Asociación de Estudos Galegos, manter ese tipo de contacto. E inclusive, non sei, algún tipo, algo así pensado niso, unha especie de federación de entidades reintegracionistas, para que todos os grupos se sintan apoiados de alguna maneira representados nun conxunto que tal. Eu creo que iso lle daría un novo dinamismo a nosa visión de tal. Eu creo que nos faría imparáveis, digo xa verdade, neste momento. Creo que nos faría imparáveis se estivésemos un pouco máis organizados. Non sei, oxa, o consigamos. Tomamos nota. Chegou aquí outro comentario de Xian Naya, que di: obrigado, Xosé Luis, sempre aprendemos contigo. Non me parece por acaso, de facto, aparecer Xenaro Mariñas na conversación, reintegrata e galeguista xa nos 30, como moitos outros, como Carballo, e como mesmo Xosé Luis depois. Fala tamén. Saúda tamén Antón Corbacho Quintela, desculpa, e di: profesor, como valorizas os progresos da GAL na década de 80 e 90? Carai, unha pregunta funda. Pois, ten razón o amigo Naya de Xenaro Mariñas, efectivamente, citei o pase, creo que citei únicamente os textos literarios para textos en reintegrado para os leitores da década de 80 que non tiñamos textos literarios de valor en norma reiterada, que as foron aparecendo outros moitos, non? E mesmo, como sabemos, un premio a nivel de Estado, non? O escorpio de Ricardo Carballo Calero, non? Mas,
mas hai moitos autores tivemos textos por aí. Entre eles, efectivamente, moitos, sempre estive en primeira liña, de don Xenaro Mariñas del fenómeno. Por exemplo, algúns sonetos belísimos, por este autor, ou algúns contos, ou teatro Mélito de Mes. O traballo da Agal, eu creo que a Agal fixo moitísimo. Ser capaz de manter 4 congresos internacionais, 5, publicou actas de 4. Unha revista que xa a camino de 20 e tantos anos mantendo a posibilidade de estar, como digo eu, quase como o Espírito Santo, en todas partes, porque ia a congresos de filosofía románica, ia a congresos de hispanística, ia a congresos de litanística, ia un pouco a todas partes. E apresentada por todas partes, cataliza os seus libros, ia a conferencias, mesas redondas, estaba con de galego. Agar tivo unha capacidade de movimentación absolutamente extraordinaria. É un traballo realmente... creo que con tempo se valorizará como extraordinario, cando haxa seguramente máis desenvolvemento temporal. Mas, con respeito ao futuro, hai que reconhecer, hai que ter en conta unha cousa, nós non temos os meios para nada que teñan os organismos oficiais. Non podemos competir nin coa Academia, nin coa ILGA, porque eles teñen uns subsidios, teñen un orzamento para as súas actividades, e nós non. Nós fixemos ese congreso todo movéndonos como podemos, contribuindo individualmente, mas prácticamente sen un peso dos organismos oficiais. Si, algo deron outras entidades de fora, non? Por exemplo, creo, pois, a Gulbenkian, o Instituto de Cultura de Portugal, ou algunhas entidades, algunhas caixas de aforro na Galiza, para algún congreso ou demais. Mas, en conxunto, nada parecido a iso. Mas, o que si podemos facer nós, se non podemos facer obras de grande fólego, porque non temos seguramente os meios, si podemos facer un labor, de alguna maneira, de controlo do que fan no plano lingüístico as entidades que si teñen ese tipo de subsidios. Temos capacidade de formación intelectual suficiente para controlar, de alguna maneira, controlar, entre aspas, quero indicar, para xulgar positiva para o país ou negativamente os traballos destas entidades. E eu penso que non debíamos nunca abdicar dese papel. Estar atentos ao que fagan estas entidades. Sexa para aplaudir, oxalá, sexa para recriminar cando non houber máis remedio. De facto, probablemente moitas dos avanzos, eses pequenos avanzos que comentabas que foi habendo, non? Esas incorporacións que foi habendo, probablemente tamén foi por haber aí un núcleo reintegracionista constante, non? Se non chega a ver o reintegracionismo, non quería saber o que sería o galego hoxe. Non quería saber. Seguramente non o recoñeceríamos. Seguramente non o recoñeceríamos. Así que, nese aspecto, eu creo que non se pode dizer nunca, ainda que alguén o pense, que fracasamos. Non fracasamos. De ninguna maneira. Non fracasamos e aí estamos, de alguma maneira, en combate. Que maneira de rematar, Xosé Luís. Levamos unha hora, pero eu penso que foi como increscendo. Comenta aquí María Xosé Díaz Piñeiro, que bon escuitarte, Xosé Luís. De novo, obrigado, María Xosé. Si Anaia volve a decir, apoio mutuo, acordo reintegrata, autodefensa e autoorganización. Genial. Sí, señor, moi ben. Un lema que aplaudo e que compartillo totalmente. Pois, que acontecen estas cousas e que entras en calor e as cousas que che son caras se enchan a alma e entón, claro, pois, non sabes, veces un pendor combatente, eu non teño, que son de natureza pacífica, que máis ben de bibliotecas, de cando algún entusiasmo me queda e ainda sai a flote, sí. E foi contagiado, non? Eu penso que o máis bonito e tamén así parte do bonito deste proceso é ver como iso foi, iso que foste sementando ao longo de todos eses anos, non? Tamén a través do teu labor como ensino, como profesor no ensino, foi facendo que hoxe haxa xente reintegracionista que naceu no ano 2005. Sí. Como que tamén houve unha regeneración, non? Iso é moi importante. Iso é moitísimo importante. Iso xa acontecía nos anos 80. Eu lembro que alguén me dixo nunha ocasión, así falando,
é que ese desvío do rentefismo debes paralo, porque é unha loucura. E eu dixe, ainda que fose unha loucura, e ainda que nós quixésemos paralo hoxe, era imposible paralo. Tem que ser imposible paralo. Afortunadamente, hoxe está suficientemente semeado que é absolutamente imposible paralo. Deterano o tempo que for preciso para que non chegue a todas as partes, mas paralo e destruílo, eu creo que é imposible. Feliz. Pois moitísimo obrigada, Xosé Luís, polo teu traballo, nah, por partillalo, moitísimo, pola parte do traballo, tamén pola parte do traballo que non destacamos hoxe, non? Porque creo que todo ese labor máis de biblioteca que citabas, non? Máis, bon, en parte ingrato, ou menos visible, non? De estar aí recompilando, revisando textos medievais e tal, pois ao final é todo o alicerce de verdade que temos para defender esta posición, non? E penso que eso realmente é o tronco forte, o apoio sólido sí. que ten o reintegracionismo detrás. O que dicía antes, así non paréntese, pois era absolutamente verdade, de verdade que sí, éramos todos, nos anos 80, uns ignorantes. E nos sorprendíamos uns a outros. Oye, sabes que dicía tal cosa? Oye, sabes que se contaba o autor tal cosa? Oye, sabes que Freud dicía tal? Pois nos íamos descubrindo, digamos, eses precedentes, eses predecesores, que se nos ocultaban. Porque, para cúmulo, a chamada normativa Filgueira tiña un efeito de niño horroroso, que era reconverter, reescrever o testemunho dos clásicos. De maneira que a xente chegaban eses clásicos, digamos, depurados de acordo con a norma oficial e moitas desas formas eran desconhecidas, como non fosen as primeiras edicións e todo demais, non? E por outra parte, tamén igualmente, permítase unha palabra, espiollamento dos textos medievais, onde eu encontro cada vez máis as minucias máis tal que están absolutamente vivas e actuantes nas variantes luz sobre as ideas da lingua e que nós as temos estudidas polo español. Então, é unha cousa terrível. Como os nosos antepasados xa falaban exactamente igual, na imensa idea esas minucias todas, que os veciños do sul do Miño e do outro lado do Atlántico, coas diversencias, obviamente, que foron surgindo, mas que nós, a partir especialmente do século XV, fomos sendo substituídos pola pauliña castellanizante, de forma ás veces crua, outras veces de forma sutil, mas sin ningún tipo de evolución, senón de substituición nun proceso que en moitos sentidos chega infelizmente até hoxe. E que temos que parar, senón vai se nosa lingua totalmente desas. Pois sí, remata aí Carlos Quiroga dicindo bravos, tamén da miña parte. Eu, iso, agradecer moitísimo o labor, a partilla hoxe, desta hora tamén. Bom, remataría aquí xa, así que convidaría as persoas a continuar no ciclo de conversas, porque depois dos 80 viñeron os 90. Que falan os 90? Ainda non o podo dizer. Vale, de acordo. Mas na próxima semana sairá e bom, penso que tamén vai ser unha testemunha ou dúas, un contributo de interese, porque creo que ademais ao mellor si que na década de 70 e de 80 pois foi como que hai bultos máis rechamantes, pero nos 90 creo que sí que xa houve tamén unha democratización. Non somos máis rechamantes, somos máis bellos, simplemente. Vamos ficar poucos, eso é o que sucede. É que aproveitar, claro. Mas nos 90 tamén se democratizou, quer dizer, que non? Sí. Como que tamén houve unha popularización, máis nomes, máis persoas. Sí, claro, hai moita máis xente, claro, naturalmente. Máis ambientes diversos como para poder englobar e recuperar un pouco todo o que aconteceu, claro que ali. Sí. Así facer un labor interesantísimo, claro que sí. Así que nada, convido a que todo o mundo que poida pois se incorpore tamén cando fagamos a convocatoria da década de 90. E nada máis, iso agradecer moito a todas as compañeiras que están tamén na retaguarda aí para pois xestionar toda a cuestión técnica, Graciela e todas as persoas que axudan a preparar un pouco pois o contexto e as preguntas. Un abrazo generalista para todos e para todas, vale? Un abrazo grande para todos e para todas. Vale. Aperta tamén de volta, Xosé Luís. Moito obrigada. Claro que sí. Moito obrigada tamén a xente que nos viu por aí. Obrigado eu. Chao, amigos. Boa noite.
Ata logo. Ata logo.